Dende logo van supor, segundo a súa memoria, vostedes din que deixan de ingresar máis de 150 millóns de euros. Eu leo, señor conselleiro, son de letras, pero leo. Entón, explíquenme que é o que van a recortar con esa baixada de impostos, aínda que eu son de latín e griego. E despois, cosas moi interesantes que incorpora esta memoria. O que lle dixen xa o señor Rueda na comparecencia de orzamentos. Explíquenos por que o silencio vai ser negativo cando os traballadores e traballadoras públicas fagan unha reclamación de personal. Porque, como dixen na intervención anterior, o que vai supor é que vostedes lles obrigan aos traballadores e traballadoras públicas a judicializar todos os procesos, señor conselleiro. Eso é o que quere decir esta mudanza. E como di a asesoría xurídica, xa yo leín e non teño tempo para lelo literalmente, pero pode lelo que está na memoria, di que teñen que justificar o interese xeral que están protexendo con esa medida, porque lles advirte a asesoría xurídica que están violentando o artigo 43 da lei 30/92. Señor conselleiro, estaría moi ben que o vocero do Partido Popular nos expliquen por que fan estas cousas, porque, insisto, van a pagar Juan Pueblo. Cousas moi interesantes, historia social única, isto chamase privatizar, señor conselleiro. E vou tamén dicir cousas moi interesantes no que ten que ver xustamente con o artigo 54... do fomento, non, o 54, non, perdón, o que ten que ver con o que lle dixen do I máis D máis I. Que esta é a novidade desta norma, da lei de acompañamento? A novidade é que vostedes permiten a aplicación do dereito privado ao I máis D con recursos públicos. E mesmo permiten todo tipo de tropelías para as fundacións e consellos de administración, nada máis nada menos co que debe ser centralmente público, que é a investigación dun país, señor conselleiro. Claro, velaí que despois da lei de racionalización administrativa temos memoria e traballamos, señor conselleiro, e ver nos anexos a cantidade de entes de investigación, o banco de sangue, o centro oncolóxico, elementos centrais nun país que teñen que estar no frontispicio do carácter público, vostedes acaban de facelo privado e agora rematan ese negocio para o I máis D, que a partir de agora, con esta norma, señor conselleiro, vai a ser privado. É dicir, poñemos recursos públicos para que as patentes señan de outros. Supoño que patentes, non sei, de Australia, porque nosas non van a ser, señor conselleiro. Por tanto, efectivamente, presentamos unha emenda de devolución, instamos a devolución deste texto, e si sería positivo que polo menos tiveran formalmente o decoro de explicarnos a avaliación que fan das medidas agasallos fiscais que levaron adiante o ano pasado para dicirnos que íamos a ter unha Galicia máis fecunda e máis próspera, porque de verdade repase o índice de crecemento vegetativo e imos terriblemente mal. Finlandia non somos. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Díaz.